Ou sexa, montas dous temas propios nun disco. Vale, bien. Dous temas que mola. E despois no repertorio ni rastro de ellos. De verdad, hai cousas que cada vez entendo menos. Antes de empezar o vídeo de forma oficial, quero enviar un agarimoso saúdo e tamén moitos ánimos á Orquestra de Televisión, que como xa sabedes, este pasado sábado sufreu un importante accidente co seu tráiler escenario. O máis importante de todo que non houbera danos persoais, o chofer está ben, non tuvo maiores problemas, eso é o máis importante. Os secundarios son os danos materiais. Joden, son moitos cartos, sí, pero como digo, o máis importante é que ningunha persona tuvese ningún tipo de problema nin salise ferida. Así que dende aquí un forte abrazo e moitos ánimos. Hola, moi boas a todos, benvidos de novo hasta Cale, benvidos a un novo vídeo. Aquí estamos precisamente nun novo vídeo. Pese a quen lle pese, é lo que hai. Vamos a ir xa con este resumo, máis que fin de semana vai ser de semana. Está sendo uns días moi complicados, moi difíciles, porque hai festas todos os días, non se encontra tempo para gravar, non se encontra tempo para editar, non se encontra tempo para absolutamente nada, e despois tampouco sei como dividir exactamente as semanas, cando gravar, cando non gravar, hasta que orquestas, formacións e festas falar, porque é un rollo. Pero bueno, hoxe sí toca gravar, hoxe sí toca editar, hoxe sí toca subir vídeo, cando vosotros o vexades subido a Cale. Así que hoxe vamos a falar das festas as que fomos durante estas últimas 2 semanas, festas moi importantes, porque finais de xullo na zona norte da Coruña foi como un caldeiro repleto de festas potentísimas. Na nosa zona, pois, por exemplo, temos dúas das festas máis importantes, xa non só do norte de Galicia, sino tamén de todo o noso país, como son as festas das Somozas e tamén as festas das Pontes. E ali se congregan algunhas das formacións máis importantes, millores e máis mediáticas do panorama de verbena de Galicia. Así que vamos a falar xa das festas e das formacións que fomos ver dende o día 18 de xullo ata hoxe, que estamos a día 29, vale? Bueno, quizás a que vin ontes non vou falar, porque iso virá no próximo. Así que veña, empezamos, que si non se me alarga mucho el vídeo e la gente se me pone todo nerviosa. Veña, o día 18 empezamos este Intense Tour 2018, porque desde o 18, máis ou menos desde o 18 de xullo ata o 30 e pico de agosto, é un non parar, ou seja, prácticamente todos os días hai festa. De feito, eu non parei ningún día excepto un, solo parei un, que foi o día 27. E parei a medias porque dixen, bueno, vamos, pero si non, íbamos igual tamén a festa ese día, Bueno, día 18 íbamos á parroquia de Sillobre, no concello de Fene, xa subindo cara arriba hacia a zona de Lavandeira, no concello da Capela, e ali hai unha zona moi bonita, onde está a iglesia de Santa Mariña, e ao lado está o atrio onde se fai a festa. Un atrio moi bonito, con os árboles moi bonitos, unha zona moi bonita, pero que é unha mierda para facer festas, por lo menos festas grandes, como a que foi o día 18, pois a que ali foi París. É un sitio pequeno, un sitio compacto, un lío. De feito, o día da París non se cabía. E non só non se cabía, sino que ademais estaba mal a gusto. Era un desastre. E de verdade, eu non entendo como hai concellos, como por exemplo de Ferrol, que exixe unhas condicións de seguridade tan importantes, las cuales veo normales, e hai outros concellos que se pasan eso por el forro de aí. Non sei, é bastante curioso, porque se chega a pasar algún problema ou alguna desgracia en Sillobre, bueno, ali se monta el pollo padre. Pero bueno, da igual. Ali estaba a Orquesta París de Noia e Calima 3.0, un trío bastante interesante, en especial un corte máis latino que outra cousa. Bueno, un trío non, ahora xa é un cuarteto, porque teñen hasta un percusionista, ojito con eso. E aí, pois, por exemplo, temos como cantantes a Belén Zas, ex Fania, e a Iván Gámez, que non coñece a Iván Gámez dentro da verbena, pois igual non moi verbeneiro non é. Un componente que estuvo nuns anos moi bons de Olympus, na Olympus Prepeque, estuvo en Breixabán, estuvo en Canadá, estuvo en moitísimas outras formacións de moitísimo peso na verbena de Galicia. Como digo, un grupo que está bastante ben, sona bastante ben, un repertorio máis ben latino, no segundo pase metendo un poquinho máis de caña, pero xeral queda moi ben, moi bo contacto co público, que iso tamén é moi importante, non? Así que, ben, non me disgustou Calima. E por outra parte tiñamos a París, que como sempre nesta zona arrasou con todo, encheu o campo, que aquilo non había por onde andar, como dixen antes, e bueno, como sempre, moi ben, este ano está moi ben, no primeiro pase me gusta máis que o ano pasado, o primeiro pase con máis matices, máis variado, sona bastante ben, bueno, está guai. Pouco máis podo decir de París, porque todo o que dixen no seu momento lo sigo repitiendo.
Así que, moi ben, eso foi o día 18 en Sillobre. O día 19 desplazámonos tamén hasta Sillobre e ali estaba o Grupo Pasión, que como sempre fixeron unha festa impresionante, como xa dixen nas anécdotas que contei de Santa Mariña no vídeo anterior, Santa Mariña do Vilar, pois é un grupo que vale para un roto como para un descosido, cunha formación grande, cunha festa grande, cunha formación pequena, nunha festa pequena, solos, da igual, eles cumplen co seu traballo o 100% e fan moi bo traballo, como digo. Así que, como sempre, quedaron magníficos, moi bo contacto co público, etc, etc, etc. E por outra parte, a Orquestra Marbella, unha orquestra que en Valdoviño foi a última vez que a vin, a finales de maio. Pois eu fixei unha crítica e dixen que a min, a nivel personal, o tema do repertorio e demais non me parecía demasiado ben escollido. Creo que non estaba, a orquesta non estaba adaptado ao público que había en Valdoviño, e despois o son tampouco estaba axudando moito, non? Aquí vina moito millor, vina moito máis suelta, un repertorio moito millor escollido, en son tamén mellorou unha barbaridade. O sea que nese aspecto vin un paso adiante de Marbella respecto ao que vin en Valdoviño. Polo menos en Valdoviño, polo menos aquí, acertaron moito máis co repertorio. Botaron unha primeira parte pois máis de baile, botaron por exemplo as cumbias de Miguel, que en Valdoviño nas botaron algún tema máis aí polo medio que mola bastante de baile, e despois, claro, ao final do primeiro pase botaron algo máis de actualidade, xa que pouco a pouco a veteranía se iba retirando e o que iba quedando pois era a xuventude máis xoven. Así que está bastante ben Marbella no primeiro pase, me gustou bastante máis que en Valdoviño, e a verdade é que ben, polo menos vexo unha Marbella que funcionou ben, oye, estuvo bastante ben. E pois no segundo pase, pois, actualidade, e na parte final, pois o de sempre, pop rock e tira que iba. Ben, moito mellor que en Valdoviño, e me parece unha orquesta moito máis traballada e sobre todo un repertorio moito mellor estructurado que o que veríamos en Valdoviño, que como dixen, empezaron moi a cañón, despois intentaron buscar a veteranía, pero a veteranía xa non estaba, xa se fora, entonces aquí non, aquí fixeron o que tiñan que facer, ao principio para a veteranía e despois a darle carne para a xuventud. Bien, acabadas as festas de Sillobre, o día seguinte empezaban as festas de Santa Mariña, das cales xa falei no vídeo anterior. Tuvemos a Nebrasca, tuvemos a Saudade, tuvemos a Olympus, a Pasión e a Breixaban, moi ben todas elas. Agora vamos a falar, porque eso xa, como xa falei no vídeo anterior, vamos a falar agora das festas das Pontes. Como xa dixen antes, as festas das Pontes son das festas máis importantes a nivel de Galicia, porque é un cartel de moitísimo peso e se nos ceñimos ao cartel, son as festas máis importantes do norte da Coruña. O sea, creo que incluso eu diría que prácticamente da provincia e do norte de Galicia. Creo que non hai festas con este cartel. Despois no sur sí, está Coia, pero aquí na zona norte é moi difícil encontrar un cartel siquiera similar ao das Pontes. Está do alto. Eu fun o 22 ou 23. Eu sempre vou ás festas do Carmen. Sempre, porque son festas imperdonables. Non perdono nunca ir ás Pontes. En primeiro porque me encanta esa terra e segundo porque me encantan as festas do Carmen, porque sempre hai moi bo ambiente, incluso cando hai formacións así de moita arrastre. Bueno, 22, despois da sesión vermú de Santa Mariña, despois da festa da espuma, despois de pouco dormir, eu estaba na casa aquí, despois de descansar un pouco, e dicía, ostras, estou así como medio deprimido, me dá pena que as festas acabaran, estaba así como un pouco mustio, ¿no? E dixen, bueno, e por que non vamos para Pontes a dar unha volta? Veña, collemos coche e nos diriximos hacia a festa das Pontes, onde estaba ese día precisamente a Orquesta París de Noia e a Orquesta del Combo Dominicano. Chegamos tarde, prácticamente quedabanlle 4 ou 5 temas para rematar o Combo Dominicano. Bueno, había moita xente, vale, o campo estaba prácticamente cheo, excepto xa cara ao final, pero me esperaba que houbera máis xente, vale. O ano pasado, si é verdade que o ano pasado cadrara o París el Combo cadrara o sábado, e este ano cadrara o domingo, pero me esperaba moita máis xente. Ao fin e ao cabo é un París Combo, que nesta zona é lo máximo a lo que se pode aspirar. E sí, houve moita xente, houve moito ambiente, sí, pero eu me esperaba incluso máis, Chamádeme iluso. Pois ali vimos al Combo Dominicano e a Orquesta París de Noia. París de Noia non vou criticar máis, xa dixen o que tiña que decir, e el Combo Dominicano, pois que está ben, quero dicir, está na súa liña, está moi ben, a nivel musical é un portento, a nivel vocal está moi ben. Pero si é verdade que conforme vai pasando o tempo me dou cuenta do que dixen da primeira crítica non era de todo real, porque no que dixen da primeira crítica dixen, ostras, teñen un repertorio diferente e tal, e non é tanto así, porque a mí me engañaron. Claro, eu non estou a la última dos temas que van salindo cada hora, porque sinceramente me aburre estar sempre, hostia, mira que sacou un novo Enrique Iglesias, mira que... E daquela me engañaron como un cochino.
Porque resulta que todos os temas que estrenaran o Combo Dominicano no Alto do Castiñeiro son temas comerciales, o que pasa que elevados ao seu ritmo. Claro, según o resto das orquestas van montando eses temas, me dou de cuenta de que os temas non eran do Combo Dominicano, nin eran temas realmente diferentes, sino que eran temas comerciales. Entonces, a mí o Combo Dominicano me sigue gustando, me sigue parecendo un orquestón, pero si é verdade que cada vez está perdendo máis esa esencia combo, non? Xa non teñen esa cantidad de temas propios como tiñan fai anos. E me dá mágoa, porque é o que dixen no seu momento, el Combo Dominicano ten unha discografía, ou igual que Armonía, enorme. E, aunque fose, son 3 horas de show, ainda que fose unhos minutos, poderían botar algún deses temas que teñen eses discos, que, por certo, son buenísimos algún deses temas. Pero bueno, é o que hai. Entre todas e todas está ben, está moi ben. Quizáis máis comerciales do que me gustaría, pero moi ben. Ai, pero es que hai que echar a actualidade, porque si no, la orquesta non funciona. Mentira, porque o Combo Dominicano chegou a donde está gracias a temas diferentes, aos seus propios temas e ao seu propio estilo. Porque fai 5 anos era cando como estaba despuntando, e si, tiña temas de actualidade, pero temas aislados, O resto do repertorio era que si el polvorón, que si el tatú, que si el no sé qué, que si el no sé cuánto, que si el no sé cuánto, que si el no sé qué más. Así que non me vengáis ahora, es que... no cuela. O día seguinte voltábamos ás festas das Pontes, vale? O último día, sempre son viernes, sábado, domingo e lunes. Pois ali estaba a Orquesta Panorama e a Orquesta New York. Cosa extraña, porque a festa empezou ás 10:30, que eso xa é extraño de por sí nesta zona. E segundo, empezou Panorama, cosa que eu non comprendo, porque se eu son dunha comisión de festas que teño que currar aí os cartos duramente, como temos que facer aquí en Santa María, ni se me ocurriría poner a Panorama ás 10 da noite de primeira. Antes me pegaba un tiro, porque vale moitísimos cartos e obviamente a orquesta que tira da xente, e metela ás 10:30 de primeira es como pegarte un tiro en el pie. Pero bueno, eles decidiron facelo así, decidiron meter a Panorama. Panorama, este ano a mí personalmente me gusta, e cada vez que vexo millor. E por certo, a mellor actuación que lle vin a Panorama este ano foi nas Pontes. Fixeron un primeiro pase moi ben estructurado, moi chulo, a verdad. E incluso fixen unha lista do seu repertorio. Bueno, eu faigo lista de todas as orquestas. E le diredes, que enfermo estás, lo sé. Vamos a falar un poquinho do repertorio que leva Panorama este ano, porque hai moita xente que me di, es que Panorama con Panorama non se pode bailar, es que Panorama é todo espectáculo. Bueno, yo os voy a demostrar, ou vou intentar demostraros de que non todo é así. Para toda aquela xente que di que Panorama non ten baile, en primeiro lugar, botan un montón de temas de actualidade arreguetonaos. Quer decir, pues por exemplo, botan Mi Gente, Azuquitar, Madre Tierra, bueno, eso hai... es un tema de 2 minutos que botan aí no medio. La Culpa, La Isla del Amor, e despois botan un popurri de Despacito, Corazón, Báilame lo malo, Dura e Machica. Bien, eso a xuventud gustalle bailar, porque é reggaetón. Despois teñen 2 popurris de merengues, que sí, que es el Yo no me doy por vencido, el Gloria, el ni una sola palabra. Pero bueno, oye, polo menos, xa que o resto das orquestas fan todo o mismo, que é coller música de actualidade e arranxalos a cumbia merengue, pois eles non, eles deciden facer clásicos a cumbia merengue. Me parece correcto. Esto, merengues, se poden bailar, son popurris de 5 ou 7 minutos aproximadamente. Teñen un popurri de cumbias de actualidade, donde botan una lady, robarte un beso, cásate conmigo, etc, etc. Esto, que yo sepa, tamén se pode bailar. Botan el Vals de las Mariposas, que sí, está ultra quemado, pero tamén se pode bailar. Y despois botan xustamente La Viquina, que tamén se pode bailar. Quero decir, isto de que con Panorama non se pode bailar, home, lo puedo entender porque ao mellor as súas festas sempre están petadas e é difícil moverse, por unha parte. E segunda, porque ao mellor a vos gusta mirar máis para as pantallas que para outra cousa. Que a mí non me la coláis, que yo lo sé todo. Outra das afirmacións que se fai sobre Panorama é el espectáculo, que ten demasiado espectáculo. Teñen a intro, que obviamente teñen espectáculo, como a todas as orquestas así mediáticas, e despois teñen como espectáculo puramente a parte de OT, donde botan o tema este que canta Daira aí cos cubos, e tu canción que canta Lito e Nati, que por certo Nati dedicoulle esa canción a súa abuela e se emocionou unha barbaridade. Xa sabedes que Natalia é dali das Pontes. Despois o resto non é espectáculo. Vale, teñen bailarís e tal e cual, pero non é espectáculo, non fai falla mirar para eles, nin che din, quero decir, en espectáculo Panorama, este ano, estes 2 últimos anos, non ten nada que ver con Panorama de fai anos, que todo era espectáculo, todo había que mirar para eles, sí, daquela sí, pero ahora non lle vexo eu, non lle vexo tanto espectáculo. Bueno, despois teñen o de Maiores e Habana, que fan así medio espectáculo tamén, pero tamén o fai París, quero decir, non é nada do outro mundo. Así que esto de que con Panorama non se pode bailar e que con Panorama é todo espectáculo, no cuela. Bueno, en primeiro pase moi ben, a mí personalmente me gusta moito. Creo que Panorama este ano está
para min é a mellor tempada de Panorama nos últimos... desde o ano 2009, para min. 2009-2010. Sin duda está moi ben, repertorio ben estructurado para todos os públicos, moi ben. E depois teño un segundo pase. A min o segundo pase de Panorama me encanta. Teño unha primeira parte onde botan un popurrí de actualidade e despois van caendo hacia música dance e despois xa hacia pop rock, vale? Botan aí temas, por exemplo, de Bruno Mars, Rockabye. Na parte de pop rock, yo lo siento, pero dentro do que é orquestas é insuperable. Teñen aí uns popurris de pop español buenísimos. Botan, por exemplo, Zombie, botan, bueno, moi ben esa parte. Para min o mellor. E despois a enerxía, bueno, que lo dan todo, no segundo paso lo dan todo. Para min, sinceramente, se non é o mellor, é un dos 3 mellores segundos pases que temos na verbena a día de hoxe. E despois, por outra parte, tiñamos a New York, unha orquesta que este ano tamén me está gustando bastante. Vina en Valdoviña e me gustou, me convenceu, e esta vez nas Pontes tamén me gustou moitísimo. Ademais tuvo un papel difícil porque foi a que colleu o relevo de Panorama, pero cumpleu moi ben. Teñen un primeiro pase uns arranxos moi currados, unha sonoridade moi currada, a nivel musical sona moi ben, a parte vocal tamén sona moi ben. Puiden gravar por fin o tema este que canta Diego Barbazán, gracias a Dios. E a verdade é que moi ben, moi ben a Orquesta New York este ano, me gusta bastante. E despois o segundo pase, pois empezan tamén con música de actualidade, pero tamén currada. Non é isto de, vamos a echar música de actualidade aí como suena. No, currada, con uns arranxos currados a nivel musical ben. E pois é verdade que na parte final, pois sempre, pois ese popurrí de pop español que me gusta moitísimo, ese popurrí raro que empezan con reggaetón e acaban con Voy subiendo, voy bajando, pero moi ben. En definitiva, creo que este ano New York estáse olvidando un pouco de querer ser coma outras formacións máis mediáticas e ser eles mesmos. E iso me parece moi bon. Porque, por exemplo, no primeiro pase teñen temas que noutras orquestas non se ven montados. Señora, o tema de Diego Barbazán, o popurrí de India Martínez. Moi ben. Por certo, a intro de New York está bastante currada tamén, me pareceu bastante curiosa. Así que New York este ano, para min, o ano que máis me gusta desde a súa fundación. Rematamos as festas das Pontes. Do Carme das Pontes empezan despois a Fraga. Yo a la Fraga no voy, porque eso es una locura. Si non vas a emborracharte en la Marte, aforra de ir a Fraga. Así vos lo digo. Eso sí, se pasa teta, eso hai que recoñecerlo. Ay, Camila. Camila. Na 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 nina. Na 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 na. Na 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 nina. Es la prima de Camela.